Fixo merelas por aí e tal, son moi bonitas, pero non, non sei. Non sei de quen son, ni quen son elas, ni nada. Eu viña a farmacia, eu acabo de verla porque tú dixeste se sei algo de la nada. Quen puxou esa foto? Quen a puxo? A mostra de Manuel Outomuro na súa localidade natal da Merca acaba de inaugurarse e a información aínda non chegou a todos os veciños, impresionados e sorprendidos polas fotografías que de repente adornan as rúas. Veño por aquí bicicleta moitas veces, por aquí é por moitos povos. Entón, por eso me sorprende, o sea, ver isto, vamos ver, sí. A parte que non ten título, non ten nada. Lástima non vir ao meu pueblo, que tamén me gustaba que estuveran ali no meu pueblo. Ana de Armas mira abstraída desde unha ventá sobre a fachada da Casa da Cultura, a primeira parada deste roteiro fotográfico. María de Medeiros asoma desde a porta que dá a un bello corredor, con Mónica Bellucci en fronte, deslumbrada polo sol da mañá. E a sombra é Ana Belén quen lle sorrí aos camiñantes. Pero pensei que non era nadie conocido, que eran fotos de outro mundo, non sei. Son en total 15 fotografías repartidas por todo o núcleo urbano, incluído o singular conxunto de canastros da Merca, desde onde nos contempla Carmen Maura nun retrato realizado para a revista Fotogramas no ano 1998. A Nicole Kidman reservoulle o autor un lugar especial á porta da que foi a súa casa natal, onde viviu ata os 10 anos. Por mucho mundo que hayas recorrido, por mucho glamour que hayas fotografiado, lo que quedó de esos 10 años, esa huella no se puede borrar. A mostra poderase visitar ata o 10 de xaneiro do ano que ven.